Rianxo contará con varias actividades culturais este fin de semana. Falamos delas. Rianxo contará este fin de semana con varias actividades organizadas pola área de cultura do Concello e outras entidades culturais. Así, o Benres día 13 a 7 e media no Centro Social da Atalaya de Asados Teatro Infantil Boas Noites a cargo de Pereira de Lobos. A xoito e media na xalar moldes do auditorio Música terceiro ciclo de novos intérpretes Concerto de clarinete con Aldara Muiños Acompañada polo trío Céfiro O sábado día 14 a 6 na xalar moldes Festival de Nadal da Asociación Baide de Roda E a sete e media no Centro Social da Talaia de Asados Conta contos a cargo de Teatro Iriños Rematamos neste primeiro bloque informativo Damos pasos deportes, pasen boa noite